de la Plaza Mayor y aquí ya estaban en obras y la parte de la procesión religiosa va por un lado y la parte civil encabezada por el señor alcalde deciden ir por otro. Lo habían pactado y allí rompieron el plazo. Entonces, eso genera una serie de convulsiones internas, por así decirlo, y es el obispo el que le pide al cura párroco que dé una explicación y también lo que es al ayuntamiento. En el momento de 1247 produce eso. Y gracias a esa tontería podemos ir a data máis antiga, escrito documento antigo máis escrita, que nos fala da permanencia de confección das alfombras. E nos di tamén unha frase moi mítica e moi tópica que se dice que se fan desde tempo inmemorial. Vale? Eso como a parte documental. Na parte gráfica ou fotográfica, a foto máis antiga que temos é de 1908, vale. 1908 é unha foto da alfombra da Rúa Real co cruceiro. E sabedes onde está a farmacia de abaixo? Sí. Pois no medio da estrada ali estaba o cruceiro, o famoso cruceiro que se fai agora no cruzamento de San Gregorio con Faleiros. Eso cruceiro estaba abaixo. Entón, a procesión baixaba da Plaza Mayor, baixaba por San Gregorio, xiraba, volvía á fonte, baixaba pola Rúa Real, ata o cruceiro, onde está, antes chamábase a Recón de la Plaza Vieja, que hai ali unha placa, hoxe o recuncho da Plaza Vella, e subía por onde está a farmacia a retomar a da procesión dos faleiros. Vale. Introducindo o tema, evidentemente, os festamentos. É unha, como sabedes, hai un antes e despois tamén, outra data, 1947, un siglo despois. Non, 46, 1946. En 1946, para 47, ainda que se plasma no 47, hai un cambio político, religioso en Pontareas importante, onde hai un salto cualitativo nas alfombras. As alfombras facías e pequenas, dícese que o orixe das alfombras de Pontareas ven por ese cruceiro. Ese cruceiro falamos no rincón no recuncho da Plaza Vella, na estrada xeral de Pontareas, na Rúa Real, pois facíase ese cruceiro de fiucho, máis ou menos igual, porque é un cruceiro que se fai de madeira e hai que aborralo, mas non queda así efecto. Hubo varios intentos de facer un cruceiro de pedra, pero como era un medio de piar, non se podía. Entón, sempre hai que aborralo con fiuncho, con tal, que fai unha especie de calvario, onde poñían ese musgo e tal, e todos os que de Pontareas, de pequenos nos asustamos a ver as culebras, os lagartos, os bardóns, os sapos, e todo eso. Bien, vale. Entón, dixe a tradición que o pé dese cruceiro adornado, claro, agora as calles están limpas, as estradas están limpas, porque naquela era agobá. Entón, van un poquinho para que viña a procesión o día de Corpus, pois non limpamos o suficiente. Entonces, parece ser que unha señora de calle de abaixo, en vez de botar así fiuncho e das hermanas, que non cheira a mexo, pois estaba un fiuncho de árvore e tal, para que cheirara un poquinho mellor, e algo de espadana. Entón, pois parece ser que deu forma aquilo, deu forma aquilo, a alfombrar, tamén utilizando ou basándose pois no famoso Epístola de San Juan, que fala que se lle volta o paso de Jesús, ervas e distintas cosas. Pero dai forma a eso, parece ser, e a raíz de aí como xurde o tema das alfombras e Pontareas. E alguén poderá preguntarme, e hai alguna que se fixera antes? Non o sabemos. A tradición do alfombrismo mundial prodúcese por distintas causas, pero de momento, documentalmente, moito máis alá de mediados do XIX non temos. Non hai. Si dentro do rito religioso católico, basándonos
ese capítulo de San Juan, donde se dice que ao paso de Jesús na entrada de Jerusalén, que se llevou a distintos elementos vegetais para eso, nada máis. Entón, pois, ese os corpos, a partir desa data, do 46, que se crea unha comisión de festas, que entra un cura párroco a presidir a Iglesia de Pontares, que era Don Enrique, que morreu a finais do século XX. Pois, gracias a él, ese equipo, o alfombrismo evoluciona hasta chegar ao Dios. Pois temos un gran espazo que é o Monte Landín, e esa serra que miramos hacia aí, onde está Picarán. Pero nesa serra, que ven desde o Monte de Baleares hasta aquí de Pontareas, hai dous elementos importantísimos. Temos un único espacio en Galicia, en un espacio moi concreto, onde temos dous pic xuntos. Castro de Troño, Castro dos Soros. Entón, vamos, estáse traballando, agora vamos a traballar en a biblioteca, bueno, tres rapaces, tres becarios da Diputación, en aglutinar documentación para darle forma a un futuro parque, vai máis ou menos o seu nome, como sempre. Nós temos un potencial turístico moi importante, temos o terceiro balneario mellor de España. Estamos a 20 minutos da mellor playa do mundo. Sí? Temos a... Bueno, Rodas. Sí, pero 20 minutos. Mais de 200 barcos. 20 minutos máis de 200 barcos. Pero se non sube no barco, xa non pasa. Despois, temos o Pazo dos Condes de Salvaterra, onde naceu Agustina, a menina de Velázquez. Sabías, non? Sí. Pero naceu en Canedo. Sí, agora foi Canedo, e bautizou a unha rapaciña de Pontareas na iglesia de San José. Supoño que alguna vexo alguna cara como dicindo, hostia, estará iso? O Pazo dos Condes de Salvaterra en Pontareas é o actual convento de Canedo. Vale? Quero dicir, utilicei esta forma de chegar ao mesmo espacio intencionadamente. Quero dicir, eu acabo de vender turísticamente non un convento, acabo de vender un espazo dos Condes de Salvaterra, onde se deu a coincidencia, onde naceu unha rapaza chamada Agustina, filla do Conde de Salvaterra, e desa coincidencia tamén posterior que vai a vivir á corte, e, pois, estando de, como se dice isto, de sirventa, non dicir sirventa, pero en sentido guai, non? Sirventa, pois, da corte, e Velázquez vai pintar un cadro a familia real, e unha das meninas, e esta Agustina na cidade de Pontareas. Bueno, pois, para este 2015, vamos a facer unha exposición tamén no que é o actual convento de Canedo, ex Pazo dos Condes de Salvaterra, do que é a documentación que estamos atopando desta ilustre Pontareas. Vale, entón, que lle pedimos ao Museo do Prado? Que nos deixara, claro, unha semana de fora. Vai ser imposible, porque só os seguros, traslado, entón, sabedes que as meninas desde fai la leche e non sale de aí. É imposible sacar. Pero bueno, voltamos para dentro, dada a efeméride esta tan importante que vamos a ter. Bueno, no corpus noso, que facemos? Noso corpus é moi complexo, ainda que todos nistos alguna lei que algún día ao corpus, todos. Sí? Isto, esta mía de los uno, non que hai unha... Mira, nos, evidentemente, si necesitamos, ainda que mellor, cando vedes por aí, non vedes moita xente mellor traballando, pero si hai un equipo moi grande traballando. Porque, ainda que non vexades de fora, é moi complexo coordinar e encardinar toda